Ola, eu son Ana, son profesora de matemáticas no IES Gregorio Fernández. Eu, cando fomos a visita do IES As Barxas, entrei nas aulas de profesorado de matemáticas e de física e química. E nada, gustoume especialmente o uso que facían da tecnoloxía na aula, porque eles teñen o programa Etisgal, nós non o temos, e me gustou moito como intercalaban as actividades digitais coas actividades máis analóxicas. Tomei nota de moi boas ideas, a verdade. A parte deso, contactei con profesorado que espero colaborar no futuro de novo. Tamén me gustaron moito a Semana da Ciencia que organizan entre todos os departamentos de Bioloxía, Tecnoloxía, Física e Química, Matemáticas, na que vexo moita colaboración interdepartamental, a semana, que dicir do Club de Ciencia, que quedei impresionada e que espero que nos veñan dar unha charla ao novo de segundo da ESO desas Barxas ao noso centro. Así que, en xeral, tomei moitas ideas que espero poder levar a cabo no futuro. Establecín contacto con xente do meu ámbito que me pareceu moi interesante e, en xeral, dentro do centro, vin un montón de ideas moi dinámicas que me deixaron impresionada. Ola, o meu nome é Patricia e fixen a miña visita de observación no IES As Barxas. Participei, estiven presente nese proceso de observación en aulas do Departamento de Historia, en concreto en grupos de cuarto da ESO e de segundo de bacharelato. Eu son profesora de filosofía e, un reto, non sei se un reto, pero algo que se convertiu ao final en gratificante foi ver de primeira man unha cuestión que creo que en todos os departamentos de filosofía temos presente e é a grandísima vinculación que teñen as nosas materias con outras da rama de humanidades e de ciencias sociais. En concreto, eu dou clases sobre todo en bacharelato e para bacharelato en formación de filosofía é moi importante os contidos de historia. Entón, un dos puntos que eu quero destacar que me levo deste proceso de observación foi anotar, aprender, compartir reflexións con profesorado do Departamento de Historia, vendo que hai moitísimos procedementos, moitísimas técnicas que podemos compartir e das que podemos aprender mutuamente, vendo ademais estrategias para que o debate, a reflexión crítica se produza na aula, porque nos dous departamentos é fundamental, e para min o gran recordo e a gran aprendizaxe deste proceso é esa, como é necesario compartir estrategias, procedementos e ao final incluso o ideal sería que en secundaria vertebráramos interdepartamentalmente procesos de ensinanza-aprendizaxe dentro do ámbito das ciencias sociais. Foi unha experiencia moi satisfactoria. O día 14 de abril fomos rumbo a Moaña para o día 15 facer a nosa visita ao IES As Barxas. Nada máis entrar quedamos abraiados do recibidor da entrada, a súa amplitude onde había exposicións de traballos feitos polo alumnado. Tivemos unha acollida moi agradable por parte dos compañeiros que participan no programa. Xusto esta semana tiñan concertos no recreo organizado polo Departamento de Música onde poidemos ser espectadores e que nos encantou. Pareceunos moi boa idea e pensamos en propoñerllo ao docente do noso centro. Tamén nos pareceu unha cucada a aula de música moi acolledora e moi ben equipada. Durante toda a mañá foi un no parar. Íamos repartindo entre as distintas aulas, falando cos distintos compañeiros da dirección para cambiar información e parecer sobre o funcionamento dos centros. Nós fixemos a observación nas aulas máis relacionadas con economía e con FOPE, xa que era o que máis axustaba a nosa especialidade, xa que somos de ciclos. Chamounos a atención que houbera tanto alumnado nas aulas e que foran eles os que se moveran de unha aula a unha aula de referencia. Nas aulas observamos moita colaboración e implicación tanto do profesorado como do alumnado. Tamén nos pareceu boa idea que nas aulas houbera reloxo e o cartel onde tiñan que deixar as cadeiras ao rematar a xornada arriba da mesa coa finalidade de favorecer a limpeza das aulas. Nunha das materias observadas utilizaban simuladores virtuais para ver como realmente funciona o mundo real. Nós non impartimos esa materia, pareceunos moi interesante algo a comentar co profesorado do noso centro por se non o coñecen. Tamén nos facilitaron unha folla con distintas aplicacións e informacións de APS que eles usan, así como simuladores de inteligencia artificial que nós concretamente non coñecíamos. Comentamos os distintos proxectos que realizan e cos cales participan en concursos para que os rapaces poidan ir a distintas viaxes. Pareceunos motivador e observamos unha alta implicación do alumnado. Tamén pasamos pola biblioteca.
Ali un neno do grupo de voluntariado explicounos o seu funcionamento e todo o que eles realizaban, como tiñan organizado, arquivado, prestaban libros. Este rapaz tamén nos comentou que estaba no Club Manga que fan os luns pola tarde e, aínda que estes días non tiñan o profesor, seguíanse reunindo. Quedamos abrallados co interesados que estaban no club para seguir sen ter o profesorado. Despois desta mañá maratoniana e con tanta información, era preciso facer un descanso ben merecido, pero entre comiñas, para xantar. Neste momento tamén aproveitamos para comentar o que nos pareceu todo o que ibeiramos. Ao remate, seguimos coa visita e fomos ver os clubs da tarde. O primeiro foi o da ciencia, encantounos o proxecto como tal e a implicación do profesorado e alumnado. Estábamos todos tan absortos que nos tiveron que mandar marchar que nos estaban esperando os seguintes. Deste club saiu unha posible colaboración para o curso que ven, onde os seus rapaces veñan ao noso centro explicar en que consiste o que fan. Desexamos que se poida levar a cabo. No seguinte club xa tiñamos ali o alumnado esperando por nós para explicarnos todo o que facían. Ao principio estaban un pouco cortados, pero despois xa se soltaron e ata nos puxeron as gafas cos seus proxectos para que os poidésemos ver e íannos comentando. A modo de resumo, encantounos o centro a nivel de implicación do profesorado e alumnado en todos os proxectos e como puntos negativos pensamos que é un centro frío e que o ximnasio non estaba moi equipado comparado co noso, con poucas posibilidades de ampliación e as modificacións que teñen pensado moi interesantes. Son Natalia, son profesora de matemáticas no IES As Barxas e durante a visita ao Gregorio Fernández tive a oportunidade de observar dúas clases de matemáticas na que o profesorado traballaba por proxectos. Foi unha experiencia moi positiva porque me levo varias ideas para poder leválas á miña aula, xa que eu non adoito traballar deste xeito, ainda que teño algunha formación, pero me falta como un empuxón para poder levála á práctica. Así que nada, en ese sentido estou moi agradecida ao proxecto e, por suposto, ao profesorado do Gregorio Fernández. E tamén como secretaria que son do centro agora mesmo me levo ideas, pois, por exemplo, para de cara á implantación da radio no noso centro e bueno, sobre todo estou sorprendido, me chamou moita atención tamén o cuidado que teñen todo o mobiliario, as instalacións, así que, bueno, en definitiva, foi unha boa experiencia. Eu son Fran Martínez, son docente no IES As Barxas e o pasado mes participei na experiencia de observación co Gregorio Fernández de Sarria. Foi unha experiencia moi enriquecedora, xa que puiden ser consciente de como traballan outros profesionais do noso ámbito moi ligados á miña materia, xa que son docente do Departamento de Xeografía e Historia. Ali puiden observar a profesores do mesmo departamento en materias semellantes ás que eu imparto agora mesmo. Puiden coñecer dinámicas moi diferentes ás que eu aplico na aula, pero igualmente válidas. Por outra banda, tamén fun consciente dos proxectos transversais que están funcionando no centro, que me fixo reflexionar e formular iniciativas no noso centro que poidan ser aplicables. Gustoume moito o proxecto dos faros que ali teñen, dende materias semellantes e complementarias ás do meu departamento, como poden ser antropoloxía, tamén educación plástica, moitas outras iniciativas como a radio. Todas estas experiencias foron moi positivas para nós, para o grupo de profesores que participamos no proxecto. Están servindo agora mesmo para plantexar liñas de mellora no noso centro de cara aos próximos cursos. Esta mesa tan solo participantes son as calles.
outra función, vale. Pero se a música ten a función de acompañamento, nunca debe desaparecer. O que hai que precisamente controlar ben, de feito, queda fatal cando se baixa aquí porque se parou, pero incluso que non apare, se baixas moito xa tamén queda mal. Porque non se entende se estás escoitando ou se non estás escoitando. Claro, entón, hai que ir baixando o subir, e logo, ao final, que falaches ti, estuvo moi guai porque detectamos outro novo problema, e é que, cando non fala, a música é mellor que peque un poquinho de estar baixa para que se... Entre o IES As Barxas e o IES Gregorio Fernández experimentamos de primeira man os beneficios de observación. E a observación é unha práctica docente que para nós é unha estrategia clave para mellorar, para autoevaluarnos e para ver os métodos de ensino empregados por outros docentes noutras aulas. Isto sirve para mellorar a nosa calidade de ensinanza e de aprendizaxe, sobre todo co noso alumnado. Encantoume o manexo da radio e os espazos, as estrategias pedagóxicas que se empregaban no Gregorio Fernández e que se empregan no Gregorio Fernández. E iso axúdanos aos docentes, aos profes das Barxas, pois a recoñecer tamén o que estamos facendo nós, o que facemos ben, e tamén onde podemos mellorar, adaptando as prácticas educativas ás necesidades específicas dos nosos estudiantes. E, sobre todo, fomentar unha cultura de colaboración. Este tipo de programa tamén crea lazos afectivos, de deixar unha fonda pegada en nós o profesorado de IES Gregorio Fernández. Temos, sinceramente, sería unha pena pois que non pudésemos volver a velos ou que non volvese a haber outro contacto. Estaría ben cooperar entre centros educativos para mellorar a calidade do ensino para todos nós.